O comepalabras. Había unha vez unha vila que se volvera triste e silenciosa. E é que nela vivía un monstro. Era terrible. Alimentábase de palabras. As que máis lle gustaban eran as dos nenos e nenas, por seren máis tenriñas. Por iso, ninguén daba un chío. Xa ninguén xogaba o vexo-vexo. Vexo, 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 vexo. Nin contaba contos. Era esa historia dun. Por iso, todos buscaban a maneira de botar da vila o monstro come palabras. Un día, unha nena tivo unha idea. Se a Pinocho lle medraba o nariz coas mentiras, que pasaría se o monstro comese moitas? Entón, a nena envioulles unha nota a todos os veciños. Tiñan que reunirse na praza da vila para contar mentiras. A tardiña, todos acudiran á praza. Entón, a nena comezou a falar. O sol co lume apagado vai bailar de prado en prado. Un neno continuou. O tren vai de porto en porto, o barco pola estación, voa e voa o submarino, baixo o mar corre un avión. A xente contou máis e máis mentiras. Mentres, o monstro comía, comía e comía. E tantas mentiras comeu que nas tebras desapareceu.